Benvidos. A relación dos veciños coas institucións públicas cambiará coa implantación da administración electrónica. Falaremos deste tema e doutros. Sumario e comezamos. A Deputación de Lugo vende instalar nos edificios provinciais e nos concellos dosificadores contra a gripe A. Os produtos autóctonos da provincia comezarán a comercializarse a través de internet na páxina web de Lugo 2. 2000 nenos da provincia participarán neste curso nos obradoiros portátiles do Centro de Artesanía e Deseño de Lugo. Faremos unha visita gastronómica a Mondoñedo para coñecer a pastalería Valdebrea. Escolares de Barreiros desprazáronse a Terra Chá con kilómetro cero. Estivemos con eles na Oleiría de Bonxe. A relación futura do cidadán cos servicios públicos pasa polo uso da internet. O Inludes, a través do programa Innóvate, investirá 7 millóns de euros na implantación da administración electrónica na Deputación e nos concellos da provincia. Para realizar os trámites online, só teremos que abrir a páxina web da institución correspondente e identificarnos co DNI electrónico. A relación dos cidadáns coa administración a través da internet reducirá os desplazamentos ás oficinas municipais para realizar trámites cotiás. Un ordenador conectado á rede será suficiente para solicitar, por exemplo, un certificado de empadroamento ou unha licencia de obras sen moverse da casa. O propio cidadán desde internet podes cubrir un escrito e pode mandalo vía internet e automáticamente diría un rexistro de entrada como se o chegara aquí cidadán e o entregara en ventanilla. As vantaxes da administración electrónica son valoradas polos veciños dos concellos, nos que está prevista a súa implantación coa axuda do programa Innóvate. Mellor, máis cómodo, mellor, mas resolvería bastantes problemas. Sí, no caso de que se puderan facer así as cousas, pois eu preferiría, claro. Ademais, creo que é un pouco o futuro de cara onde temos que ir e aproveitar un pouco os recursos que nos dá ahora mesmo internet. O programa Innóvate permitirá dotar os concellos da provincia de portais de servizos, de wifi e mesmo de ordenadores, ademais de estender a banda ancha, necesidades que os veciños teñen en conta. Pero é que tamén poñer internet por todos os sitios. Quen vai meter internet a unha aldea? Home, que sí, que pode ser, pero... A verdade que a plataforma, aparte de que leva un asistente de axuda, é dicir, que lle vai dicir ao cidadán que ten que cubrir en cada apartado o que lle piden, pois, bueno, é moi sinxelo. Aquí, por exemplo, é un rexistro de entrada e de saída, no que, basicamente, pos o asunto, é dicir, que cousa vas a enviar, é dicir, por exemplo, vai ser a xunta, ou neste caso sería ao concello, o que lle envías é que cousa lle vas a enviar. Todos os datos da persoa que queden registrados para poder, en algún caso, poñernos en contacto con el. Para realizar os trámites online, os cidadáns só terán que acceder á páxina web da Deputación ou a dos concellos e identificarse a través do DNI electrónico. Seguir unhas pautas de hixiene é imprescindible para a prevención da gripe A. A Deputación de Lugo vende instalar nos edificios provinciais e en 50 concellos uns dosificadores cunha solución hidroalcohólica para evitar o contaxio da enfermidade. Con esta medida, a institución provincial complementa os protocolos de actuación das autoridades sanitarias. No concello de Rábade entran ao día unhas 50 persoas para efectuar os seus trámites municipais. Os que pasan por aquí xa están a facer uso do dosificador que instalou a Deputación na entrada do edificio para previr a gripe A mediante o lavado das mans. Eu non toco a nada se non lavo as mãos. Grazas ao mecanismo de funcionamento do dosificador evítase o contacto coa man e o xel con solución hidroalcohólica que contén permite a desinfección sen aclarado. Con esa acción incluída no plan de cooperación cos municipios, o Goberno provincial aforra o custo económico que lle suporía ao Concello ampliar medidas preventivas contra o virus como esta.
O feito de que a Diputación nos facilitase unha maiores, pois supón que vamos a ter un mellor servicio. Pois concellos que ao mellor non adquirirán ningún, pois por suposto que supón un aforro. Ademais, a actuación complementa as medidas adoptadas polas autoridades sanitarias contra a enfermidade, xa que lavar as mans con frecuencia é a principal recomendación para evitar a transmisión de contagio por contacto. Nosotros sería al toser, al estornudar o al hablar, saltarían las gotas de saliva. Y si ponemos la mano delante, pues tendríamos el virus en la mano. Tocaríamos a otras superficies y también estaríamos infectando. Entonces, por eso es lo más importante. A Deputación instalará os dosificadores en todos os concellos da provincia nun momento no que a transmisión do virus vive en Galicia un dos seus picos de contagio máis altos, polo que toda a precaución que se tome é pouca, sobre todo nos casos considerados de maior risco. O Programa Europeo Lugo 2 inclúe a creación dun portal web para comercializar os produtos autóctonos das 3 reservas da biosfera e do Courel. Esta canle virtual permitirá aos produtores achegar directamente os seus alimentos aos clientes en intermediarios. A esta tenda online poderase acceder a través da páxina web de Lugo 2. Os queixos da Terra Chá son algúns dos produtos que baixo a marca Lugo Sabe pasarán a comercializarse a través da páxina web de Lugo 2. O queixo de tetilla da empresa Prestes de Vilalba vende a acadar unha medalla de ouro no World Cheese Awards, concurso internacional ao que se presentaron máis de 2.500 queixos de todo o mundo. Este é un premio que para calquera queixeiro é o máximo que podes aspirar. E no noso caso, o ser recoñecido tetilla ten moitísimo máis valor, porque che axuda a posicionar ese produto no mercado. Prestes comenzou hai 2 anos coa produción do tetilla, coa denominación de orixen. Sen embargo, o seu produto estrela é o queixo de San Simón. A base da nosa queixería é o San Simón e vai nos seguir sendo, lóxicamente, porque é un produto que che permite traballar moi cómodamente, permite che almacenaxe, é un produto que aguanta moi ben a exportación, porque para os transportes é moito máis fácil de tratar que un tetilla, pero, bueno, evidentemente o tetilla e o queixo do país son un bon complemento. Acadar o premio nunha cata internacional, como o celebran en Gran Canaria, pode abrirlles moitas portas no mercado de fora. Por que nos presentamos? Pois basicamente con miras á exportación. De feito, o tetilla presentouse a través dun exportador. O tetilla é para nós un complemento. O cliente que demanda o San Simón e necesita algo de tetilla, pois tamén se lle serve. Basicamente por eso. Comercializar os seus produtos a través do portal web que a Deputación de Lugo creará para vender produtos autóctonos da provincia é unha oportunidade que a empresaria vilalbesa pensa aproveitar. Sí, eu creo que sí. E eu creo que os hábitos de consumo que van por aí. Pero, por exemplo, eu que sei, a nivel de Madrid ou Barcelona ou así as grandes cidades sí podes ter algunha venta por internet, pero a nivel galego, por exemplo, cero. A iniciativa da institución provincial permitirá a comercialización virtual da produción autóctona de calidade das reservas da biosfera e do Courel.